Buenas tardes a todos, a todas, por estaros aquí. Moitas grazas a José da Cultura Galega, a José, a Rebeca, especialmente a Teresa Nieto, que foi quen de invitarme e convencerme para que vinos aquí a falarles a todos vostedes do papel que o Casco Vello desempeña xoga no contexto urbano e urbanístico da cidade de Vigo. O por dicilo de outro xeito, da relación que a cidade de Vigo ven mantendo na súa historia máis recente con esa outra cidade anterior, esa cidade persistente antes dese gran crecemento que se veu aquí no século XX, un crecemento espectacular, un desenvolvemento social, económico, demográfico, que permitiu que unha cidade de 15.000 habitantes al final do século XIX se convirtira, ao paso dun século, nunha área urbana extensa de 300.000 habitantes, é dicir, que se multiplicou por 1000, por un crecemento expansivo na periferia da cidade, pero tamén hai que recoñecelo por a anexión de concellos limítrofes que se produciron nese século, como foi o de Bouzas en 1904 e o Concello de Lavadores en 1941. Ben, pois falar da relación dunha cidade co seu pasado é tanto así como falar das relacións dos fillos cos pais, que pasan por momentos mellores, por momentos peores. E tamén falar da memoria, como creo que vai falar Manuel Bragado ao final na terceira intervención, pero tamén falar da amnesia, é falar dos recordos, pero tamén falar dos esquecementos, é falar en materia urbanística, é falar do debate entre a conservación, a protección, o respeto polo patrimonio heredado e tamén as necesidades innegables, inevitables que teñen as cidades de transformarse, de facer operacións de reforma interior, operacións de, ou se diríamos, de regeneración, de renovación, de rehabilitación urbana, en definitiva, de intervir sobre esa cidade anterior, sobre esa cidade heredada. Decir que no caso de Vigo, o que noutras cidades se chama barrio histórico ou cidade histórica, o conhecemos máis comúnmente por Casco Vello. Creo que nesa denominación de Casco Vello se reúnen dúas ideas bastante viguesas, por unha banda, esa o dixo un pouco María José, preferir chamar vello ao histórico, pois denota ou reflicte unha certa autoestima baixa, un perfil baixo na valoración da nosa propia historia. Para que os vigueses, recén chegados, teníamos unha historia moi recente, unha historia que non pode competir con outras vilas do contorno, con Redondela, con Tui, con Bayona, pero eso, bueno, afortunadamente, creo que é unha idea que está mudando, que está cambiando moi favorablemente. A outra parte da denominación, o casco, eu quero ver nela unhas referencias náuticas ou marineiras, eu é unha opinión moi persoal, pero creo que ten algo que ver con esos fundamentos da cidade de Vigo que están na ría, están no mar, están nas actividades da pesca, da navegación, da construcción naval, das industrias da salazón, do conxeado, porque al falar de casco falamos dunha referencia formal, un símil subliminal a forma que tiña a cidade amurallada, que en definitiva é a cidade basicamente do Casco Vello. A muralla de Vigo, construída no século XVII, derrubada a finales do XIX, tiña a forma moi aproximada a dun casco dunha embarcación que estaba pousada no mar físicamente, coa proa, coa batería da laxe, coa popa ao castelo de San Sebastián, un barco que, como se ve en esta ilustración tan coñecida de mitad do século XIX, 1857, de Coello, que figurou no diccionario de Pascual Madoz, pois era un barco que estaba a punto de estoupar, de ocupación, de densidade, estaba agotando por fora das súas portas polos camiños de crecementos liñais, esos camiños que levaban a outras vilas e que os levaban tamén aos barrios extramuros, onde xa había moita actividade, o Herbés, o barrio pesquero principal, o Falperra, ou o barco de Salgueiral, de la Real, onde se estaban ubicando aqueles industriais cataláns que trouxeron aquí a industria da conserva, que tanto tiveu que ver no crecemento posterior da cidade. Esta situación orixinou que as dúas principais demandas daquela época, do século XIX, foran, por unha banda,
derrubar a muralla, o sea, estoupar o barco, e por outra, a segunda, a planificación dunha nova cidade, unha obsesión que vai estar en Vigo desde esa época hasta a metade do ben avanzado do século XX. Esa demolición da muralla que ten lugar a finales do século XIX vai acompañada desa sempre idea de unha nova cidade. Quizás, con esa necesidade de planificación se deba tamén a que o casco vello, a cidade amurallada, a cidade de intramuros, non foi nunca unha cidade planificada, sino unha cidade que surgiu orgánicamente pola simple apegamento de unhas edificios xunto a outros, dos camiños principais, que eran a maioría deles seguindo as curvas de nivel, máis fáciles de camiñar, e outros camiños máis intrincados, perpendiculares, que se chamaban subida a fortes, baixada a fonte, subida ao castelo, subida ao barranco, que esa toponimia nos fala dunha orografía, dunha topografía moi intrincada. Sin embargo, sin ser planificada, a cidade esa intramuros tiña unha certa estrutura, que hoxe podemos todavía apreciar, unha certa estrutura con un eixo principal pola Rúa Real, que era a rúa principal dentro da Praza da Igrexa, baixaba a ese barrio do Berbés, e outro eixo transversal, máis urbano, quizáis, con unha serie de mercados, o Mercado da Pedra, despois a Praza da Igrexa, onde confluía con un eixo interior, a Rúa Triunfo, a Praza da Constitución, a Praza da Princesa, onde tamén se celebraban mercados, e a actual Praza da Porta do Sol. Ben, eu vou a falar do que veo despois, a partir dos plans que se foron aprobando, porque esa é a formación profesional, non? Sabendo que os plans urbanísticos, a día de hoxe, falar dos plans urbanísticos é algo un pouco molesto para todos. Os plans xa non son o que foron ao principio, que foron ideas de cidades, de modelos, de usos de cidades utópicas. Agora se convertiron en instrumentos administrativos máis complexos que molestan aos cidadáns porque afectan os valores inmobiliarios. Tampouco gustan moito nin aos expertos que ven a ineficacia dos plans e están clamando por un novo sistema de proxectación da cidade. Tampouco, siquera, son moi útiles para os gobernantes, para os concellos, para os alcaldes, que ven neles unos instrumentos que enfadan aos cidadáns con outros ou contra o propio poder local, e tampouco son moi áxiles para resolver problemas inmediatos. Entón, moitas veces se procura mellor traballar sen plan ou a máximo plan, o que é algo similar de alguna forma a tocar música un pouco de oído sin partitura, que ten un certo perigo tamén. Ben, este é un exemplo, o primeiro exemplo de principios do século XIX en Vigo, un plan deses utópicos, un plan que non sei se é unha práctica de urbanismo dunha escola militar, apareceu no servicio militar do exército, non se sabe moi ben como redactou, pero vexan como se dá resposta a esas dúas necesidades da cidade. Por unha banda se propón demoler a muralla, pero construir inmediatamente outra cidade amurallada nova. Unha cidade de manual militar, con seus baluartes, con seus fosos, con seus cañóns, e sobre esa ampliación da cidade, pois unha nova poboación, da maneira das novas poboacións que se facían nas colonias por os señores militares españoles. Para que nos ocupa, vexan o que se proponía tamén sobre o casco vello, un novo trazado xeométrico dos viais, pero se fixan un pouco por debaixo destas cuarteiróns ou destas cruzadas, pois todavía persiste, como se non houbera dado tempo a borralos, pois o intrincado viario do casco vello primitivo. É como se non houbera dado tempo nesa práctica de urbanismo, nese examen de planeamento, a borrar o que estaba debaixo do terreno, por debaixo da cidade. Este é un exemplo dun plan que non tivo ninguna incidencia, máis que curiosidade. Os seguintes plans que se poden tratar no século XIX, na segunda metade, en Vigo, son todos eles planes de ensanche, que están todos moi explicados no libro de José Luis Pereiro, que ya xa levo tempo sin recomendalo, pero que para todos que estén interesados é fundamental, é como a Biblia do urbanismo en Vigo, se chama Desarrollo de Deterioro Urbano na cidade de Vigo, a súa tese doctoral, en 1982, está recentemente reeditado por COA. E ben, todos estes plans de ensanche pois únicamente se dedican a proxectar a nova poboación, todos eles sobre esta esplanada entre a Alameda e a Monte dos Ríos, a Rúa
a Ría de Vigo, non? Hai moitos deles, con moitas dimensións, de Marco Artú, de Müller, de José María Sancha, o que finalmente se fixo de García Ochoqui, esas 8 ou 9 manzanas, pois entre Alameda e Montero Ríos. Pero estes planes de ensanche teñen en común pois que non falan para nada do Casco Vello, olvidan o Casco Vello, o cal tampouco non é ninguna curiosidade, porque en ese tempo se decidiu a cidade estaba únicamente pensando en unha nova poboación. No seguinte plan xa estamos no século XX, que xa ten unha certa referencia ao Casco Vello. Este é o plan de Ramiro Pascual de 1907, que xa se denomina Proxecto de Reforma e Ensanche da Cidade de Vigo. Cando fala de ensanche, pois Ramiro Pascual sigue falando desa nova poboación que xa non vai crecer cara a ese recheo do areal e da praia como ese ensanche xa feito de García Ochoqui, sino que vai a crecer a cidade neste tempo pois cara ao sur, porque nestes mesmos anos o Porto de Vigo aproba en 1910 o plan de Eduardo Cabello de mellora do Porto de Vigo, e a partir de entón todo ese crecemento en recheo sobre a ría vai quedar monopolizado pola Xunta de Obras de Portos hasta o día de hoxe, nesa difícil convivencia entre Porto e cidade, que non é o xeito, por outra parte, desta actualización. Nestes anos, a cidade vai crecer, pois, vai verse obrigado entón a crecer pois entre a Rúa do Ramal, de Uzai, no primeiro tramo de Uzai e a Praza de España, os barrios de Casablanca, do Progreso. E no Casco Vello, o plan de Ramiro Pascual, o que propone é a referencia ao proxecto de reforma. Eso quere dicir que en esos anos o Casco Vello se entende como un ámbito necesitado de unha reforma que podríamos chamar higienista, sanitaria, para que as rúas desa zona tiveran un mellor soleamento, un maior saneamento, pois un pouco, e para iso se delimitan, se fixan unhas alineacións máis amplas dos cuarteiróns do parcelario do Casco Vello, un pouco seguindo a mesma técnica que naqueles anos se tiña feito con a única obra urbana que relacionou a cidade do ensanche coa cidade do Casco Vello, que é a través de unos proxectos de obras de Genaro de la Fuente, de Valdés, pois unhas obras que permitiron a apertura da rúa del Dualle, que comunicou a carretera de Madrid, de Ourense, con a de Bayona, e tamén as obras que dieron lugar á configuración da actual plaza da Porta do Sol, como centro neurálgico da cidade, e tamén como único elemento, digamos, que interrelaciona a cidade nova coa cidade bella de entón. Polo demais, todas estas alineacións, todas estas propostas do plan de Ramiro Pascual non tiveron a menor incidencia, porque a cidade, como lles digo, seguía obsesionada co crecemento. A poboación abandonando este Casco Vello e índose a vivir a burguesía, as novas edificios do ensanche, moito máis modernos, un proceso que vai seguir así hasta os anos 70 do século XX. O seguinte plan, que tamén é outra curiosidade, é o plan de Palacios, bastante conhecido, un plan modélico, moi moderno para a súa época, redactado polo arquitecto de Porriño, que daquela estaba traballando en Madrid, en edificios moi singulares da Rúa da Gran Vía, da Rúa Alcalá. É un plan que pensa Vigo a todas as escalas, que fala da escala comarcal, xa podríamos usar a escala metropolitana, hasta a escala máis de detalle. E ademais propón para Vigo unha zonificación en áreas e zonas funcionais, a cidade balnearia, a cidade portuaria, a cidade Sardín, a cidade obreira, pero para o Casco Vello reserva Palacios a denominada área institucional ou área administrativa, a partir da apertura, da proposta de apertura dunha gran vía que se chamaba a Rúa de Galicia, que de alguna forma reforzaba o eixo visual entre o Castro, o Castelo de San Sebastián do Porto, unha gran avenida na que se situaban en puntos singulares o Pazo Regional, no cúmulo do Monte Castro, o Palazo Municipal, no Castelo de San Sebastián, e logo unha serie de edificios que flanqueaban, pero vexan como intervía
digamos, como se cargaba todo o trazado viario e o parcelario do Casco Vello primitivo, con un nivel de detalle que permitiu a Palacios chegar a facer unha maqueta como esta e casi ter os anteproxectos, debía ter os anteproxectos dos edificios que pensaba. Esta gran avenida que, de haberse levado a cabo este plan, pues, o mellor había transformado completamente o perfil da cidade de Vigo. O mellor Vigo se hubiera convertido nesa Barcelona do Atlántico que soñaba Palacios. O mellor ahora estarían subindo por esa rúa de Galicia, pois multitude de cruceiristas ou de turistas, como suben agora, pero como máis orientados, digamos, cara ao Castro, facéndose selfies. Pero, ben, o que sería certo que de non concurrir o que ocorreu, pois non estaríamos separando aquí de ningún Casco Vello, porque hubiera desaparecido, sería unha realidade arqueolóxica, unha curiosidade. O certo é que o plan de Palacios, que se aprobou inicialmente en 1934, foi o xeito dunha sentenza da Audiencia Provincial en 1937, e despois da guerra, na posguerra, aí se arquivou definitivamente. Eso non quere decir que malia a súa ineficacia non tivera influencia as ideas de Palacios en cuestións posteriores, como veremos. Xa no tempo da posguerra, o instrumento que se utilizou urbanístico foi o plan de Manuel Comínguez. Neste tempo a cidade vai crecer xa no segundo tramo da Gran Vía desde a Praza de España hasta a Praza da América, na beira. Tamén vai bordear o Castro polo oeste, pois por toda a zona de Peniche, a Avenida das Camelias, etc. A cidade vai chegar xa a pasar dos 100.000 habitantes. En lo que se refire ao Casco Vello, o plan de Comínguez é bastante similar ao plan de Ramiro Pascual. Se delimitan unha serie de alineacións que de alguna forma reformarían e ampliarían as rúas intrincadas do Casco Vello, que vexan como de todos os xeitos xa empeza a ter unha influencia as ideas de Palacios, como se trata tamén ese eixo máis modesto, pero desde o Castelo de San Sebastián hasta a Porta do Sol e hasta o Porto. Se sitúa o Palacio Municipal, o posible edificio do Concello, entre a Praza da Igrexa e a Praza da Constitución, unha posición diferente, pero pensan tamén como se rotura ou como se intervén sobre o parcelario e a estrutura do Casco Vello primitivo. De todos os xeitos, insisto, en esta época todavía este plan non ten unha buena incidencia porque a cidade sigue volcada no crecemento expansivo e sigue abandonando o Casco Vello, sigue desinteresada do Casco Vello. O Casco Vello cada vez, como decía María José al principio, vai alcanzando cotas progresivamente de marginalidade, de abandono, hasta chegar aos anos 70, a época que se chama o desarrollismo tecnocrático, o franquismo, a época do que en Vigo, nos anos 65, se delimita o polo de desarrollo industrial do Porriño Vigo, que vais a chegar a cidade a pasar casi a chegar a 200.000 habitantes. Eses anos, con un gran tamén desenvolvemento económico, pois van a estar utilizando este novo instrumento do ano 71, o Plan Xeral de 1971, que va a ser un plan que vai posibilitar xa que por primeira vez se interveña na propia cidade anterior, na cidade do Ensanche e mesmo nos bordes do Casco Vello, a partir da calificación con unha ordenanza 1A, extensivamente de edificación pechada, en toda a zona do Ensanche se ha construído, e tamén en as zonas do Endualle, de Cánovas del Castillo, tamén nas pezas da planificadora actual e do barrio do Cura. Entón, estes anos van a coincidir en Vigo coa madurez dunha xeración de arquitectos, uns arquitectos vigueses que non son aqueles que deseñaron os edificios do Ensanche, Acevis, Comer Román, Genaro de la Fuente, sino son outros máis jóvenes, máis novos, que nestes anos 60 e 70 chegan á cidade, teñen unha gran calidade, son arquitectos que veñen formados de estudios algúns estranxeiros, como José Barbó, un arquitecto reconhecido internacionalmente, como Desiderio Pernas, que en aquela época traballa na principal actuación urbanística da época, e polígono de Colla,
como Alberto Baltar, un arquitecto moi persoal, como Fernando Gallego, Fernando Araujo, Tomás Pérez Lorente, Francisco Yáñez, etc. Unha serie de arquitectos que se atreven, aportan a Vigo unha arquitectura, un estilo internacional, sen raíces vernáculas, sen raíces clasicistas, eclecticistas, os estilos que habían predominado ata entón, tanto na época do Sánchez como na época da posguerra. Estes arquitectos se atreven, que a promoción inmobiliaria que está moi puxante naquela época, a reformar, a sustituir edificios anteriores por outros novos en estes estilos. Amparados no planeamento do 71. Isto empeza a producir unha transformación en algunas zonas da cidade, vexan o borde do Casco Vello, como desaparecen edificios anteriores, o Mercado da Laxe, Hotel Continental, se sustituen por outros edificios máis altos que modifican a fachada marítima da cidade. Tamén os arquitectos de Vigo, colectivamente, neses anos dos anos 70, van a traballar no planeamento urbanístico de desenvolvemento deste plano 71, que é o plan parcial do Castelo de San Sebastián, que se vai realizar, se vai a redactar colectivamente, vai a permitir a ubicación onde precisamente pensaba Palacios ubicar o seu pazo municipal, pois do edificio do Concello actual. Ese plan parcial do Castelo de San Sebastián, que además tamén reforzaba ese eixo de conexión coa Puerta do Sol, e tamén, bueno, pues hacía ese difícil diálogo do Castelo de San Sebastián con a nova arquitectura. Bueno, pues respondía a unha tipoloxía moi propia da época, un zócalo de un edificio típicamente administrativo, un patio de operacións que tiña moito que ver con edificios de Álvaro Alto de aquela época, del Ayuntamento de Saló, que estudiábamos todos na escola. E tamén sobre ese zócalo, pois, un edificio en torre, máis mesiano, pero que nace coa vocación de constituirse como os de Palacios un edificio singular, un fito que se vive dentro da cidade. Por suposto, non vou aquí a negar que é un edificio que levanta odios e admiración, ou máis ben o primeiro, non? Pero ben, pero que recorda moito, e non é moito máis exagerado que isto que vimos no momento do plan de Palacios. Ben, chegamos con elo a reacción a esos anos 70. Nos anos 80 e 90 se vai producir este cambio conceptual, este cambio na maneira de pensar os vigueses, a relación co patrimonio e a relación coa cidade anterior. Un cambio que ven en Vigo da man do traballo de investigación e do traballo de algúns autores, arquitectos, historiadores, que van a traballar en dúas liñas. Por unha banda, na de reclamar o espolio, digamos, denunciar o espolio que está sendo obxecto do patrimonio nesas épocas, a desaparición de edificios singulares, do edificio Rubira, do edificio do Mercado da Laxe, dos mercados, etc. Esos son, por exemplo, José Luis Pereiro, que xa o citei, desde un punto de vista urbanístico, o libro Desarrollo del Período urbano da cidade de Vigo, Jaime Garrido, a Vigo a ciudad que se perdió, donde se fala dos edificios desaparecidos. Tamén outros autores, como o mesmo Garrido, como José Antonio Martín Curti, que van a falar ou van a facer unha serie de monografías de arquitectos, de Mopacevi, sobre edificios, o edificio Rubira, que digamos que van a traballar na liña de elevar esa autoestima, empezar a entender os vigueses que tenemos edificios e tenemos unha arquitectura, tenemos un patrimonio interesante que pode competir con as de outras cidades. Esta tendencia vai a fundirse con outra segunda, que hablou un pouco de esa anteriormente, que é esa tendencia de que se chama a nova cultura da cidade, que vende en Europa de las experiencias de Bolonia, de Ferrara, tamén dos traballos de Aldo Rossi sobre a arquitectura da cidade de Carlo Monino, de Pierluigi Cervelati en Bolonia, e que eu lo troncaría con esas tendencias actuales da sostenibilidade, non? Porque esta manera de pensar, efectivamente, como decía tamén Teresa, ten que ver coa crise económica que nos anos 80, pois era a guerra do Golfo, a crise do petróleo, digamos que ese momento se pone na balanza de a obra nova en relación coa rehabilitación, que pode ser incluso económicamente rendible, pois non seguir crecendo, sino intervir no patrimonio anterior, o que se chama, pois,
a recuperación da cidade a partir de actuacións de tipo non só por o seu valor artístico, histórico, sino simplemente por cuestións de tipo económico, e tamén a recuperación de carácter social. Ben, pois estas dúas tendencias van a tener reflexo aquí en Vigo, co primeiro instrumento, digamos, que se dedica monográficamente ao casco vello, que é o PEPRI de 1991. Este plan especial de protección e reforma interior, que inicia Pereiro no ano 85, se acaba aprobando no ano 91, con unhas exclusións, ao final, pois, a zona monumental, que daquela era a Praza da Constitución, a Rúa Real, tamén as pezas do barrio do Cura e da Planificadora, que van a estar sempre entrando e saíndo do casco vello. É un plan no que se fai por primeira vez unha catalogación de toda a edificación, e tamén se fai un levantamento de todas as rúas, un reportaxe fotográfico de todos os edificios que se van catalogando, e tamén se van a facer por primeira vez a delimitación de unidades de expropiación para pequenas actuaciones públicas de apertura de pequenos viais, unidades de deseño e unidades especiais como de convenio, como a Planificadora, que se encaixa de unha maneira difícil no PEPRI do casco vello. Ese instrumento urbanístico vai dar pé ás primeiras intervencións administrativas a partir da captación de fondos europeos neses anos, a creación en Vigo da oficina do Plan Urbano. En eses anos, ante o grave deterioro que xa está tendo o casco vello, o Concello de Vigo acude a esos fondos da Comunidade Europea, inicialmente, posteriormente da Unión Europea, dos fondos del FEDER e do programa Urbán, e van a invertir entre 1996 e o 2001 casi 14 millóns de euros en actuaciones en espacios públicos, en edificios públicos, en fachadas, tamén en dinamización de empresas, dinamización social a través do plan comunitario. Nesta oficina que vai a verse tamén limitada porque non pode chegar a actuacións de rehabilitación dos particulares ni ao interior das vivendas. Estas actuacións do programa Urbán van por primeira vez a empezar a modificar a imaxe urbana do casco vello, a partir de actuacións como de pavimentos na Praza da Princesa, de pavimentos, un estudio moi riguroso de todos os pavimentos do casco vello, de contenedores estruturales como este que estamos agora mesmo, a Biblioteca Central, a Casa de Portugal, a Torre de Arines, ao edificio da Asociación de Veciños, e tamén, como lles digo, a guardería do casco vello, e tamén actuacións de tipo de dinamización de oficios antigos, de a publicación da revista Movina, etc. Tamén, como tamén indicou un pouco Teresa na súa intervención, hai actuacións, digamos, ao marxe do casco vello que van a ter unha incidencia importante neses anos, como é a actuación esa de Abrir Vigo ao Mar. Esa actuación de Abrir Vigo ao Mar era, por exemplo, a actuación do Centro Comercial da Base, un proxecto de Francisco Javier Sáenz de Oriza, que ganou o concurso, vai a ter esta idea de novo recuperar ese eixo entre o porto e o casco vello. Esta pasarela peatonal, bueno, logo o edificio creceu, esta era un pouco máis baixo, pero finalmente creceu un pouco e tivo os seus problemas, pero esta pasarela peatonal serviu para descubrir a moitos peatóns, a moitos cidadáns, a moitos turistas, ese percorrido polo interior do casco vello. Vai a ser un elemento que vai a descubrir a moita xente que non pasaba por aí, pois que pasando por ela pode chegar en un momento por la plaza da Igrexa, a plaza da Constitución, e digamos vai ser un elemento revitalizador desa zona. Outras, desa época, menos afortunadas, como tamén a implantación dun aparcamento, de unhas certas barreiras na plaza do Berbés, que queda un pouco, digamos, encaixonada, ou esta outra, dos anos 90, de colocación dun aparcamento na Praza do Rei, unha serie de edificios non previstos inicialmente no planeamento. E con isto chegamos ao século XXI, coa consciencia de que o programa Urbán era insuficiente, non chegaba a poder actuar en intervención sobre o tecido residencial. Entón, o Concello neses anos está solicitando a delimitación da área da rehabilitación integral,
algo que se consigue, creo que en 1997 ou 98, é a creación da Oficina de Rehabilitación no ano 2000, e digamos, a conversión dese oficina de programa urbano que chega hasta 2001 pois nun novo organismo como o Consorcio do Casco Vello, que era no ano 2005, coa participación inicialmente da Zona Franca e da Xunta de Galicia do Concello. Finalmente creo que a Xunta de Galicia no 90%, no 10% do Concello de Vigo, e todo isto tamén coa idea de modificar tamén o propio instrumento urbanístico, un novo plan especial que xa se tramita conjuntamente coa solicitud de declaración do Casco Vello como conxunto histórico. Ese plan especial de protección e reforma interior do ano 2007 do Casco Vello de Vigo xa se aproba definitivamente simultaneamente coa declaración de conxunto histórico. É, digamos, que a culminación dese proceso de valoración do noso patrimonio. Se recoñece por primeira vez públicamente que o Casco Vello de Vigo ten unhas características de conxunto histórico. É un plan xa que trata todo o ámbito, posteriormente se volve a desganxar ou a excluir o tema do barrio do Cura, pero xa é un plan que tamén non só fai o levantamento de todos os edificios, hai unha ficha pormenorizada por cada un deles, se di o que se pode hacer en cada un deles. Tamén se dan unhas pautas de fichas para os edificios da nova construcción, de novo deseño para a súa execución. Bueno, e con isto, pois, máis ou menos, estaríamos na situación actual. Non quero, bueno, perdón, non vou dicir moito da intervención da Consorcio do Casco Vello, porque a continuación Nuria nos va a decir, ou nos va a poner ao día de todas as actuacións do Consorcio, principalmente creo que na parte alta do Casco Vello, donde se van a desenvolver actuacións de adquisición de inmobles e sobre todo de promoción de edificios de vivenda de promoción pública, de protección pública. Pero ben, antes de rematar non quería tampouco deixar de falar de dúas pezas que digamos que se me pide un pouco que fale delas, que están na boca de todos, que son, por exemplo, o Barrio do Cura e a Planificadora. Duas actuacións que tal vez... O Barrio do Cura e a Planificadora. O Barrio do Cura, bueno, ambos os dos son, digamos que áreas que podemos chamar baleiros urbanos. Non porque estén baleiros, sino porque tamén están ocupados por instalacións obsoletas. Son tamén áreas de oportunidade, porque pola súa centralidade son áreas moi apetecibles desde hai tempo polo propio sector da promoción inmobiliaria. Entón, estiveron ambos con un recorrido similar, entrando e saindo do tratamento a través do planeamento do Casco Vello. Pero as que son similares creo que teñen algunhas diferencias. Mentras o Barrio do Cura, que no plan de 1991 foi excluído, porque o plan del 90 o había xa tratado unha unidade de actuación, neses anos do 91 e dos anos 90 mantén o uso dotacional do asilo. Entón, pois, o proceso que foi seguindo no plan de 1997 foi xa un convenio que convertiu ese uso dotacional do asilo en algo, unha edificabilidade lucrativa. Entón, o proceso que seguiu foi de unha edificabilidade lucrativa en torno aos 20.000 metros cuadrados, pois que no PEPRI do 2007 pasou a uns 30.000 e actualmente se tramitou posteriormente a través de un PERI no ano 2014 que vai a convertirse agora nunha modificación puntual do plan en uns 50.000 ou algo así metros cuadrados de edificabilidade lucrativa. Mientras que o ámbito da planificadora, que no período 1991 tiña un convenio moi favorable para a propiedade, que permitía usos hoteleiros e residenciais por casi 50.000 metros cuadrados, pois, posteriormente, no plan de 2007 se propuso un novo convenio máis restrictivo, con máis protección da planificadora, que rebaixou a edificabilidade, e actualmente se está tramitando unha modificación na que prácticamente se mantén a edificación existente máis para uso casi dotacional. Digamos que ten un recorrido similar, pero un, digamos que foi hacia arriba e outro foi hacia baixo. O Barrio do Cura
se propón actualmente unha actuación. Estas son imaxes do SPI que se aprobou en 2014. Vexan un pouco a modernización da integración paisaxística que se propón. Bueno, como decía, o barrio do Cura no ano 96 ou 97, a través do PEC, mantiña o carácter dotacional do asilo, a conservación dos edificios da Rúa Santa Marta, tamén a conservación do uso dotacional da residencia de San Francisco, e no interior se delimitaba unha serie de unidades de actuación que permitían unha conexión da Rúa de Torrecedeira coa Rúa Pobadores e unha serie de edificacións en segunda fila, unha plaza a nivel intermedio, con unha edificación que podría ser comercial, con algún edificio que chegou a ter licencia, pero que foi moi polémico, porque teña, digamos, que intercedía nas vistas do Paseo de Alfonso. Neste plan de 2007 se mantén un pouco a mesma ordenación, pero xa se incluye un convenio que permite que o asilo se transforme de uso dotacional a un uso residencial e comercial e operativo. Esta é a proposta do PERI do ano 2014, pensanse como unha arquitectura completamente nova. Estas son imaxes para que ustedes se fagan unha idea do que se propón. Digamos, estos son o tipo de tratamento que se propón para a relación do novo coa fachada do asilo. A veces se ponen as transparentes para que parezca que é menos a incidencia. Xa os edificios que se manteñen son menos. Bueno, non vou a opinar sobre a cuestión. Na planificación, bueno, decirte que este PERI de Barrio do Cura, se aprobou no ano 2014, se vai a tramitar con unha modificación do plan. Solamente tivo 11 alegacións, é dicir que non suscitou ninguna polémica. Además, pasou todos os filtros das comisións de patrimonio, de paisaxe, etc. A planificadora, xa lle digo un recorrido como inverso. Este foi a licencia do plan de 71 que deu origen ao convenio. Era unha edificación cerrada pola Rúa Falterra con Casa Muriña de edificios de 7 e 5 plantas, por lo cual se firmou un convenio que planteaba unha praza elevada e sobre un edificio para un hotel e unha residencia de grande altura. Ese logo se convertiu en 3 edificios en bloques de 10 plantas. Estas son imaxes de distintos estudios de detalle que se intentaron aprobar e que non se aprobaron. Esta é unha imaxe desa praza elevada, debaixo dela un centro comercial, un aparcamento e uns edificios, digamos, na parte alta, que é a Torre do Concello, esta é a Rúa Falterra. Logo tamén se fixo outra proposta de edificios todavía máis altos, pero con isto non se aprobou ninguno deles. No ano 2007, no PERI do Cascovello, se propón un novo convenio no que xa se obrigaría a conservación dos silos, pero tamén se mantén un pouco a edificación no borde de uso residencial, xa con unha edificabilidade menor. E actualmente, a proposta que se fai, que creo que xa foi o centro dun encontro do Consello da Cultura Galega, que foi explicada polos seus autores, que pensan como é unha solución moi tranquila, moi repousada, na que se mantén íntegramente a estrutura primitiva da fábrica da planificadora, e mesmo se propón a demolición ou a supresión de construcións auxiliares que non aportaban nada e que se incorporan como espacios públicos. Ben, pois isto é máis ou menos o que quería dicirles, este repaso precipitado sobre a historia da relación da cidade co casco vello. Como lle digo, aproveitando estas últimas dúas actuacións que lles comento, decirles que van a ser próximamente sometidas a exposición pública. Oxalá que sexa non só para recibir alegacións particulares, sino tamén que podera suscitar un debate como que podemos ter hoxe, unha participación real, porque senón o perigo é o que eu chamaría actualmente, que se está dando con moita frecuencia na cidade de Vigo, o urbanismo da páxina 3 do Faro de Vigo, que consiste que os domingos un vigués se levanta e cando está desayunando, pues abre o Faro de Vigo a páxina 3 ou a páxina 2 e ve noticias como estas: así será,
digamos, con unas afirmaciones rotundas, como unha decisión que xa está tomada, na que a única participación que cabe ao lector, pois é o mellor que ao chegar a hora da comida, ou a hora do almorzo, ou a hora do vermú, pois algún cuñado ou algún amigo, ou o seu propio fillo, lle pregunte: oye, viches, papá, o que se vai facer na praza de tal ou na rúa da cual? O único que lle queda a calquer cidadano, mesmo incluso se traballa no Concello, é dicir, pois parece que sí, porque en lo mellor a esas horas xa, esa noticia xa saltou do Faro as redes sociais, se chama agora, e se convirtió en un trending topic, entón xa non cabe nada. Entón, ben, é un comentario un pouco suposto, non? Pero a estas alturas da película, entón te ven á cabeza, pois, cidades moi fermosas creadas por poderes absolutistas, non sei, a San Petersburgo do zar Pedro I ou París de Baron Haussmann, e tamén outras cidades non tan fermosas, pero de participación, nas que se pode participar máis, non? Bueno, é un pouco romántico, pois un pouco aposto por estas segundas, non? E nada máis, le agradezo moito a atención e quedo a súa disposición para logo no coloquio, pois, se queren facer algún comentario, alguna pregunta, pois sei, se podo, pois logo podo contestar